Colledes o libro e empezaba a desver. Este é un libro que trae cousas que outros libros non traen. Tamén como empeza, polo personaxe que oí, porque era un personaxe así tamén diferente, tiña unha enfermedade. E despois se acaba o libro dunha maneira da que acaban todos os libros normais. Pois a mí sí, pero non son fáciles de resolver, tal e como ves o libro, con un vocabulario tan sinxelo, tan fácil de ler, tan que te esperas, con eses debuxos esperas algo máis infantil, daste de conta que cousas das que el fai non son fáciles de facer. Por iso, ao mellor, o que decides vos que é raro. Raro non, é diferente. Os cubos, os cuadrados, os números primos, pero é que con a rapidez que facía, os esquemas que facía, que aí danche que pensar, non é sigo lendo o libro, léelo, bueno, eu lilo nunha noite, parte dunha noite, pero despois parándote cos problemas, diste, vale, o neno é diferente para relacións cos compañeiros, pero despois diferente tamén na capacidade que ten el de resolver ese tipo de problemas, porque para vos ao mellor non era un problema marchar ou coller un billete e marchar buscar os vosos pais ou as vosas nais co teléfono. Para ele eso si supuxo un problema moi gordo, pero para vos ao mellor era un problema moi gordo facer algún deses exercicios que viñan de matemáticas, para ele non. Pois que tuvera así tantas exigencias, e que se interesara tanto por os casos así de misterio, sobre todo no campo, e que tomara tamén, despois de que tuvera esa enfermidade, a decisión que tomou de buscar a súa nai para vivir con ela. Foi eso. Foi moi valente, non? Sí. E a ti, Fátima, de Christopher, que foi o que che gustou? Eso. De ser valiente y Imos coincidindo todos, non? Desde as súas dificultades que fora capaz de tomar esa decisión. A pesar de que seu pai dixera que non seguía investigando o caso, el non lle fixera caso, máis que nada porque quería saber o que en realidad pasara co campo. E non quixera desistir ao final de unha vida. E por encima de todo, necesita saber o que en realidad pasou. Porque el sabe que pasou algo. Incluso é capaz de, cumprindo as normas esas que o pai lle pon, de continuar investigando, non? E iso quizás é o que máis che chama a atención dele? Sí, que non se rendirá. A pesar de que seu pai lle dixera que non se quería investigar no caso de Bucan. Eu creo que a forza de voluntad que ele tiña, sobre todo, sentirse enganado por parte de todos, de que súa nai morrera. Ninguén lle dixo desde un principio que súa nai marchara co veciño. Eu creo que ese foi o que lle dou a ele valor, como soubo do can, e a raíz de aí soubo o que pasara co can. Ele sabía que algo pasaba, o sea, tiña dificultades para unhas cousas, pero tiña moitas outras virtudes para outras. A profesora, non? Que apareceu nova no colexio. Por que crees que Christopher se sente tan a gusto con ela, con Silvan? Ela trata de diferente maneira do que tratan os demais. Por exemplo, o pai moitas veces perdía os nervios, pero si Silvan creo que nunca perdera os nervios con ela. Porque non entendía. Me parece moi raro, bueno, sí, moi raro que unha nai diga que non tiña paciencia para aguantar o seu fillo